Bueno, pues rematamos xa esta xornada con unha mesa redonda na que, de alguna maneira, interesábanos ver tamén ese perfil humano do artista, ¿no? Dunha muller como María Antonia Dans, que vimos con esa vitalidade, con esa fortaleza, con esas ganas de facerse ese oco, de ser artista. E para iso, pues, contamos con a presencia e o testimonio de persoas que familiarmente ou personalmente a coñecieron, estiveron vinculadas con él. En primer lugar, que non pode estar aquí personalmente, físicamente, por cuestións de traballo, pero sí que nos enviou un vídeo que veremos agora, é Lois Caeiro. Lois Caeiro, periodista, foi director dos Servicios Informativos da Televisión de Galicia, director do Atlántico Diario de Progreso, e, sobre todo, é un coleccionista de arte e un moi bon de arte, da pintura de María Antonia, e foi un gran amigo persoal de María Antonia. A miña dereita está Lois Alcaide Dans, que é sobrinho neto de María Antonia. Lois, ademais, bueno, é periodista, é poeta, é autor, ademais, de unos versos fermosísimos sobre unos cadros da súa tía Boa, que, bueno, están publicados en alguna revista e ahora incluímos tamén nese libro, nesa publicación que vai, está a piques de ser presentada da Diputación da Coruña, e que nos falará dese perfil humano, desde ese recordo, dese recordo dese... da familia Dans e desa presencia tamén tan importante das mulleres Dans, que antes falábamos. E, por último, a miña esquerda, Javier Caínzos. Javier Caínzos é alcalde do Concello de Curtis, dese lugar tan íntimamente vinculado con María Antonia, ca familia Dans, tan importante na vida de María Antonia, desa casa que vaise convertir no museo da artista, no Museo da Muller, e que foi, pois, mercada fai pouco tempo polo Concello. Bueno, eu creo que sin máis, para non alargar isto e despois que podamos tamén todos participar, podemos ver esa intervención de Lois Caeiro, despois seguirá Lois Alcaldi para rematar Javier. Entón, bueno, se queres, pon iso, vémolo. Boas tardes. Lamento non estar presente aí e agradezo moito esta posibilidade que me dan de poder falar de María Antonia no Consello da Cultura Galega. Anoraboa a este organismo pola iniciativa e, sobre todo, anoraboa a Rosario Sarmiento por lembrar o centenario de María Antonia e preparar, creo que para datas próximas, un libro sobre ela. De María Antonia uníanos, que era unha amizade familiar fonda, creo que sincera, tanto por parte dela como parte nosa. Si ela, cando ela viña de Madrid, avisaba antes, quedábamos a xantar, íbamos a Curtis, viña a nosa casa, si, había unha relación estreita. Era unha muller vitalista e era unha muller loitadora. Explícome. Vitalista, na súa posición diante da vida, diante das persoas, diante dos sucesos, non creo que o pesimismo nin as dificultades a pararan. E transmitía ese mesmo sentimento a quen estaba con ela. Eu gardo como un tesouro unha adicatoria que me fixo nun catálogo polo ánimo e pola forza de vida que transmite, con independencia da alimentación que poida ter para o meu ego. En María Antonia hai que valorar a súa condición de muller e o contexto social e político no que ela se enfrenta para poder chegar a onde chegou, en Galicia e en Madrid. É unha sociedade machista, obviamente, esa sí que é unha sociedade machista, pechada, donde tivo que facerse valer e tiña que valer para poder triunfar. Creo que temos
unha débeda con ela, e de algún xeito isto é unha forma de recoñecer esa deuda. A miña última lembranza dela é en Curtis, ceamos no Express, e despois, mentras os que nos acompañaban estaban de charla diante da súa casa, ela colleume, doume unha aperta fonda, fonda, moi fonda, e díxeme, Loixiño, estou che mal de abaixo. Eu, cando me dixo estou che mal de abaixo, pensei que estaba mal do estómago, non a entendín. Despois xa sabía por que estaba. E aquela aperta, que ela mesma me dixo, era a última, e foi. Muy bonito, corto, pero moi bonito e moi expresivo de esa relación de cariño e amizade que tuvo este home durante moito tempo. Lois, como eran as mulleres dance, como era María Antonia, como era muller, como era artista, cales son os teus recordos, as túas vivenzas, como era? Pois, se me escoita. Pois, bueno, en primeiro lugar, moitísimas grazas ao Consello, ao Consello da Cultura, en especial a Rosario e a Carmen, por unhas disertacións magníficas da obra de María Antonia. Son desas dúas excelentes docentes, ademais de persoas, explicar con esa claridade algo que eu estou neste lugar e lembro-me sempre de Carlos Casares. Creo que é inevitable, non? Carlos Casares tiña unha frase, é un dos meus escritores fetiche, non? Non só pola obra, senón pola persoa. El tiña unha frase que era non é o mesmo a simpleza que a sinxeleza, non? O fermoso é obter algo que pareza sinxelo, nunca o é, pero que non sexa simple, non é o mesmo. E creo que ambas conseguíxedes, aparte de que os familiares descubramos cousas novas dela, pois a través da conferencia, a través desta futura creación, non? Dentro dunhas semanas que verá a luz, non? Que nos fai moitísima ilusión, pois conseguiche traer a idea dunha creación sinxela que non simple, non? E sinxela no sentido de sinxelo traballado, que é o máis complicado de todo, non? O fácil é moitas veces o barroco, o encher, pero transmitir unha mensaxe, ademais de encher, é moi importante. Como entender as mulleres dance? Teño unha na primeira fila que é miña nai, entón estou bastante condicionado agora mesmo. Pero como entender as mulleres dance, non? Eu creo que se poden entender a través do carácter. Isto levaríanos a falar do meu bisavó Francisco, que un pouco que abre esta saga, esta historia, que, bueno, a finais do 19, comezos do 20, sae de Curtis, entra de Polizón nun transatlántico a América do Sur. Aquí hai un gran baleiro que correspondenos aos de agora investigar un poquinho o que pasou. Perdón, o teu avó é o irmão pequeno de María Antonia. Exacto, José Dans é o que o meu avó, era o meu avó, era o irmán pequeno, ¿no? Faleceu este ano e con el morreron xa as oito persoas, ¿no? Pois o pai de José de María Antonia, Francisco, este patriarca, volve de América nos anos 20, abre a madeireira en Curtis, chegan a ter ata 5 fábricas en Galicia nos anos 30-40, o cal era unha proeza nunha época de posguerra, non? E algo que sempre tiña claro o meu bisavó era que as mulleres tiñan que estar formadas, é dicir, non, as mulleres dance nunca foron mulleres recluídas na casa, non? E comentaba antes Rosario como a miña bisaboa, María, que era guapísima, era como Grace Kelly, se tivera aquí unha foto dela, era unha muller guapísima, loira, case branca, sempre lles dicía, unhas eran farmacéuticas, a outra unha pintora de renome, e sempre lles dicía nas comidas, e non pensaches en abrir unha mercería, sempre, sempre. Era unha frase, miña nai conta, miña nai testemunha, que dicía, non, a bisaboa. Entón, as mulleres dance, farmacéuticas, artistas, iso foi por vocación do meu bisavó Francisco, de que tiñan que ser mulleres cultas e formadas, que encaixa moito cun perfil dunha das amigas máis profundas de María Antonia, que Carmen Martín Gaite. Se coñecen o ensayo Usos Amorosos, creo que era Usos Amorosos na posguerra española,
fala das mulleres da República, non? E fala desas mulleres, e Carmen Martín Gaite ten unha semblanza magnífica desas mulleres das revistas ilustradas da República que suxeitaban unha probeta, que pintaban instruídas, emancipadas, non? Ou en proceso de emancipación, nunha época que despois convertiuse nunha época moi escura, non? Entón, aí nace ese carácter, unhas mulleres dun profundo carácter, unhas mulleres que María Antonia vive da súa pintura, consegue vivir da súa pintura, e as súas irmás farmacéuticas que acaban tendo incluso unha farmacia preto da porta e esmaltistas. Lembro-me aquí, miña nai, Lourdes, esmaltista, Rosario Mestra. De feito, unha delas acabou sendo das primeiras licenciadas en farmacia pola Universidade de Santiago de Compostela. Entón, bueno, hai unha creación, non? De feito, estaría a historia da tía Minoche, incluso que foi a que introduxo das primeiras vendedoras de Vichy, era farmacéutica tamén, e foi a, non sei se das primeiras ou a primeira, ela dicía que era a primeira comercial de Vichy en España. Exacto, Mercedes. A primeira comercial de Vichy, non? Miña aboa sempre di que ten a pel estupenda porque empregaba a Vichy de primeira, non? Chega, ten case 90 anos e non ten ninguna angurra, iso é certo. Entón, este panóptico, non? Que representa o mundo onde medra María Antonia, non? Unha muller cun profundo carácter, a mí particularmente chamame a atención esa ollada ao paisaxe, algo moi interesante que está facendo aquí Rosario, que lle estamos dende a familia eternamente agradecidos, a ela e a Xurxo, que está tomando as imaxes, é representar unha muller no persoal. É dicir, tiñamos ata aí ben pouco unha visión dela moitas veces casi bucólica, non? Ese é unha especie de rural encadrado, incluso que dendo político se intenta facer unha especie de rural como algo que está nun estante conservado, non? Ela pintaba un rural vivo, un rural enchido de mulleres, con luz propia, non? E hai unha liña que me chama moita atención, que é a liña que está cos Díaz Baliño, cos Díaz Pardo, non? É ben curioso, moitas veces en Galicia aprendemos das liñas, non? Eu vendo os neóns, eu chamolle os neóns, non, de María Antonia, esas cores que falan por si mesmas, evócame eses cartéis que facía Camilo Díaz Baliño, o pai de Isaac Díaz Pardo, nas festas, para as festas locais, eses neóns, esas cores que parece que falan por si mesmas, non, que parece que emiten unha luz propia. Curiosamente, se mal non lembro, Isaac Díaz Pardo tamén obtivo unha beca para estudar en Italia, creo que foran, de feito, 4 anos tamén en Italia, no seu caso creo que era unha beca da Deputación da Coruña, non sei se era tamén da Juan March, ou da Deputación. Creo que foi unha beca que lle deron a través da Diputación, se non recordar exactamente. Sí, pero estivo tamén en Italia e queda fascinado por toda a pintura italiana. Entón, esa liña, e logo, algo que descubrim agora, que acabei de cadrar, un dos meus arquitectos fetiche tamén, Alba Lat, colabora con María Antonia para este mural na Igrexa de Meirás. Entón, esta liña, que tamén me parece interesante, a liña de creación. María Antonia sempre foi unha muller moi viva e reivindicábase tamén como muller, tamén na súa liberdade dentro da constricción do terrible réxime que estivo neste país durante tantos anos. Tamén na súa propia vida persoal. Hai detalles, non? Contaba Martín Gaite nun excelente obituario que foi para El País, non? Como ela ten unha pequena aventura ar de Madrid, non? Ela ten este afer que agora teño a dúbida, porque a min chegábame que era en Madrid, pero aquí as dúbidas de se fora en Coruña, e non sería raro, porque tamén había agregados comerciais, non? Un agregado americano, do que ela se enamora perdidamente. Este americano marcha, ela ha quedado 2 anos esperando, e logo recorda a propia Martín Gaite, acaba casando con Celso Collazo, co que tivo ese amor breve, que era, en respecto americano, menos español e moi gallego, non? Dicía de Celso Collazo, non? Era menos español que o americano que marchara. Entón, falamos dunha saga de mulleres que nunca se quedaron na casa, que encaixame moi ben esa amizade con Martín Gaite, esa amizade tamén con No Café Gijón. Ela movíase moi ben, ela fixo a amizade moi rápido, tiña un don de enxentes. Antes comentaba Carmen Pena unha pintura que engancha, ela tiña unha personalidade que enganchaba, este estilo Ava Gardner de festa e de saber relacionarse, de saber entrar, entrou nese ar de Madrid, fixose un nome, nese sentido, non? Entón, esa independencia, esa emancipación é moi, moi, moi importante, e iso ten que ver esa sensibilidade, esa formación. E que se recupere a súa obra tamén nos fala da recuperación necesaria, non?
da nosa propia visión sobre algo que é indistinguible de Galicia, que é o país. María Antonia pintaba as cores do país, reivindicábase nas cores do país. Naquel estudo, naquel pequeno anexo, eu, por razóns obvias, eu teño 25 anos, nací no 1997, María Antonia morreu case 10 anos antes, a min chegame pola miña nai, pola miña aboa, polo meu avó, antes de falecer. Nese estudo, que case parecía sacado dun cadro dela, porque dos meus primeiros recordos na casa de Curtis, que agora está se transformando, ¿no? Supoño que falará o alcalde de Curtis nesa casa museo, ese corredor da entrada que desemboca nun xardín magnífico, estaba esa pequena casiña, ¿no? Aí chantada, que era o estudo da pintora, ¿no? Que algo que falábamos dos fíos antes, como nos chegan aos nenos estas cousas, ¿no? Sempre era a pintora. Unha das cousas que, cando dixo o teu nome completo, comezas a traballar, dixo o teu nome e tal, sempre te dín, es familiar da pintora, non? A pintora, a pintora, a pintora. Cando es neno, e ves ese estudo da pintora, case un caseto, unha cousa moi pequeniña, que parece sacada dunha das súas obras, non? Obras que falan, obras que teñen tenrura, engarzando con Carlos Casares esa tenrura que está na infancia, que está nos libros de ilustración para as máis pequenas e os máis pequenos. Xa para rematar, logo, se hai coloquio, haberá coloquio, pero para, xa que vamos un pouco xustos de tempo, esa maneira de facer creo que incluso elevou para a súa propia familia, non? A súa filla, Rosalía actriz, non tería un nome hoxe, non? Senón é por unha labor de relacións públicas, diríamos hoxe, que lle fixo María Antonia, enorme, non? É dicir, esa bondade, esa maneira de levantar as mulleres dans, esa maneira de buscarse un apoio, que era algo que lle repetía moitas veces María Antonia a Rosalía, non? Buscar un sustento propio, non depender de ninguén, esa independencia, creo que tamén é un valor a destacar, non? E aínda perdura un cariño dunha muller que se foi moi pronto, dende a familia moi agradecidos ao Consello por este escenario, á Deputación da Coruña polo que sairá, e a Rosario e a Xurxo por esta iniciativa que a nos ten pues, fascinados e redescubrindo a unha familiar tan íntima. Así que moitas grazas. Moitas gracias, Lois, por este recordo tan emocionante, ¿no? da túa tía aboa, que non coñeciches de persoa, coñeciste de sentimento e a distancia. Bueno, Javier Caínzos vai falarnos pues, desa casa museo, desa casa tan importante, María Antonia, tan importante para Curtis, para ela, para a súa vida e dese futuro, ¿no? Desa casa que acaba de mercar desde o Concello e que vai ser pues, ese museo que vai a recordar a persona e a obra, ¿no? de María Antonia. Así que, bueno, esa palabra, Javier. Buenas tardes a todas e a todos. Que importante é ter institucións como o Consello da Cultura Galega e que importante é ter persoas que con esta formación e con esta practicidade, como acaba de explicar Lois, como Rosario, como Carmen ou como Luis Caeiro, que nos iluminan e ilustrannos de persoas que dunha valía importante, pero que temos que saber aproveitar para poñer en valor non só a súa obra, senón ese territorio, ese lugar donde desarrollaron parte da súa vida, donde naceron, donde creceron e donde, dunha forma ou outra, contribuíron. Nos desde o Concello, cando chegamos ao Concello, tiñamos unha deuda cos nosos veciños, unha deuda con moitos veciños que polas súas profesións destacaron ao longo da súa historia eran coñecidos en moitos lugares, pero no propio Concello non se valoraba debidamente as súas profesións ou non se valoraba a valía deles. Nos tivémolo claro desde o principio. Hoxe, acompáñame a concelleira de Cultura, Eva Lata, unha das mulleres que tamén foi impulsoras desde a súa área para poñer en valor unha ordenanza de honores e distincións e facer recoñecementos a aquelas persoas que destacaron nas súas profesións ou destacan. Tamén nos acompaña unha homenaxeada recentemente, que coñecedes todos aquí os existentes, como Lupe Gómez, unha escritora
poeta, crítica, que vou decir eu de Lupe Gómez, non? Máis que orgulloso de que sexa unha embaixadora do Concello de Curtis. Pero eu vou me centrar na persoa sobre a que vamos a falar hoxe. E acabo de dicir, Lois, que a familia Dans ten un vínculo dende o seu inicio cunha terra, que a terra de Curtis, pola súa labor emprendedora e destacar nas súas profesións. E nós, cando asumimos esas responsabilidades de goberno, o primeiro que fixemos foi catalogar a través do Plan Xeral de Ordenación todas aquelas edificacións que tiveran un valor arquitectónico, artístico e cultural no territorio. E unha desas edificacións catalogadas era a casa que fora de María Antonia Dans, entre outras. Que facíamos con eso? Pois conseguimos preservar unha edificación para que un día, máis cedo que tarde, que quixéramos todos, acabara sendo patrimonio municipal para poñer en valor esa obra. E conseguímolo. Non foi sin traballo e non foi sin sacrificio, hai que reconocelo. Pero aquí temos que destacar a voluntad da filla, que de Rosalía, que tuvo sempre esa predisposición para poñer en valor a casa e a obra da nai, que, por certo, sorprendeume porque en algún momento pois si tiña, estaba algo preocupada porque ela tamén quería que destacáramos a súa labor como actriz e no que ela destacou. Tamén, de alguna forma, lle fixemos algún guiño porque a colaboración co Concello foi total e tamén debíamos, entendíamos que lle tiñamos que facer ese guiño. E tamén lle fixemos. Pois esa labor que nos impulsaron tamén veciños do pobo, que tiñan un aprecio especial a familia Dans polo emprego que crearan en momentos difíciles de antes da guerra, na posguerra, que xeraran empleo e ao mesmo tempo esa actividade económica. Quen decía que nos anos 50 había no pobo de Curtis unha gasolinera con volumen, tres aserraderos e o principal era o da familia Dans, e que tamén estaba ali unha pintora que se marchara para Madrid, que lle daba nombre en todos os foros, en todos os ámbitos culturales e artísticos. Pois aí nós conseguimos que, con eses veciños que nos axudaron a impulsar a acción e xerar esa corriente para que o Concello acabara adquirindo esa edificación, conseguimos crear unha red desa necesidade en todas as administracións. A Deputación da Coruña, a Xunta de Galicia, as asociacións dos veciños, e o mismo Concello, cas súas peculiaridades que ten o Concello de Curtis, porque, aunque somos un concello de 4.000 habitantes, 4.200 habitantes, temos moito territorio e temos polos de atracción importantes que temos que ser capaces de redistribuir e recoller esas sensibilidades para que todo o mundo se sinta identificado no territorio, porque son 143 núcleos de población e dous povos que xeran servicios non só ao noso concello, sino á comarca natural do interior da provincia da Coruña, que Teixeiro e Curtis. Pois eso conseguímolo. No 2019, gracias á colaboración da Diputación e cofinanciado entre Diputación e Concello, compramos a vivenda por 53.000 euros, un precio simbólico, simbólico, pero que a propietaria entendeu que era o precio que máis que suficiente, e foi o precio que lle puxo el a unha, que lle fixou ela a unha parcela de 1.257 metros cuadrados, tres edificacións, a edificación principal donde que era a casa vivenda de 100 metros cada planta, de dúas plantas, unha casa tradicional, de muros de pedra, como eran esas casas dos anos 20, 30, cunha cuberta a dúas aguas de tella e un forxado de madeira, como non podía ser doutra maneira, de forxa de madeira de pino, salvo a galería, que era unha galería que foi transformada en torno aos anos 30 de madeira de castaño, unha galería que vamos a ver ahora aí cando pasemos aí co apoio de Lois, que me vai ir pasando aí o proxecto, vas pasando e aí hai unha serie de fotos, se vades ver a galería. E tamén, gracias á colaboración da Xunta de Galicia, estamos rehabilitando esa casa
para convertirla nunha casa museo, non só a edificación principal, sino tamén a edificación que hai na parte traseira, que era o que utilizaban como almacén, zona onde guardaban apeiros ou utensilios da vivenda, e o estudio da pintora, o que antes facía referencia a Lois, que ten un encanto que cando pase aí Lois, precioso, que maravilloso, de feito, estaba intacto, como si no último momento que acabara de pintar María Antonia, aparece na portada do proxecto, se volves aí Lois, collemos esa imaxen, a primeira páxina, collemos esa imaxen porque aí aparecen as pinturas e o cesto onde tiña as pinturas nese taller que o temos talmente porque queremos guardalo como un gran recordo, como si nun momento desaparecera todo e quedara todo exactamente igual. Bueno, que vamos a facer desa casa? Pois moi sinxelo. Gracias á colaboración das administracións e unha vez adquirida, poñémonos en contacto con Patrimonio da Xunta de Galicia, trasladámoslle esa vontade non só a Patrimonio da Xunta, sino da Deputación para rehabilitar e poñer en valor esa casa, e desde as institucións o que nos indicaron é que tiñamos que facer algo distinto, que non podía ser a rehabilitación dunha casa, que tiñamos que poñer en valor tamén a obra. O principio sorprendeu-nos e non nos gustaba a idea, pero acabamos vendo que era un proxecto que era distinto ao que ahora mismo se ofrece en Galicia, que pasa a ser a primeira casa-museo de unha pintora en Galicia, e que facendo un vaciado e mantendo o mobiliario para en determinadas exposicións que utilicemos para ilo combinando, poder ser unha casa-museo e tela e que teña un uso distinto e permanente ao longo da súa duración que xestionará directamente o Concello. Porque rehabilitar, como nos decían expertos destas administracións, a casa tamén é moi importante, pero rehabilitábala, mantiñala aí, e unha vez que a visitaras non tiñas espacio natural para facer exposicións ou espacio suficiente para ser atractivo para exposicións, que era o que buscábamos con esta obra. O que se vai a rehabilitar é todo o mobiliario que hai na casa para xogar con eles, os tabiques que hai na primeira planta, na planta baixa e na primeira planta, vanse a deixar solo o esqueleto, vanse a deixar o marco da porta e as portas, e vanse a retirar todos eses tabiques, deixando a configuración marcada e reseñada na estrutura, para que as paredes laterales, excepto as ventanas, sin tocar ninguna edificación, sirva como expositores de as obras, primeiro da obra de María Antonia Dans e despois de outros artistas. Non podemos olvidar que temos como objetivo, estamos traballando desde o ano 2013, somos un dos concellos cofundadores da Reserva da Biosfera, unha figura que é patrimonio da humanidade e que está a traballar tanto e tan ben na labor e promoción de 17 municipios como unha entidade que sin ningún fin político máis que o fin de poñer en valor a paisaxe, o medio ambiente e todas as actividades que hai e produtos que pode haber artesáns e toda a arquitectura e a recuperación dos cauces fluviales, ríos e demais, e tamén ser un atrativo turístico, poñer en valor figuras como pode ser a de María Antonia Dans, e poñer en valor tamén o impresionismo que é en colaboración coa Reserva o queremos facer e coa Xunta de Galicia. E aí vai xogar un papel fundamental, especial, esta casa-museo. Unha obra que, para unha vez que rematemos todas esas actuacións, tenemos unha inversión en torno a 600.000 euros en todas as actuacións, compra e rehabilitación, que o Concello, como entidade local das nosas características, facemos un esforzo con unha inversión de casi o 50% de toda esa compra e rehabilitación. É un esforzo moi importante en tan pouco tempo, desde o ano 19 hasta o ano 23, que vamos a rematar no primeiro trimestre do ano vindeiro, e que tamén queremos
que se sean partícipes tamén os ciudadanos que vamos a facer abrir un prazo para que nos xuxeran artistas, persoas, veciños ou xente interesada nese mundo para poñer en valor esa parcela que hai no entorno desas tres edificacións. É unha parcela de 1.257 metros cadrados que está... Que é curioso, porque ao final acabaremosla denominando como EU 110 da Avenida Principal de Curtis. Non estamos en Londres, pero casi, casi. Ao final acabará sendo identificada como eso, o número 110 da Avenida Principal de Curtis, onde habrá unha casa-museo que está encaixonada entre dúas rúas, a Avenida Principal e a travesía da Iglesia, co cal a queremos abrir para que sexa un lugar aberto, un espacio aberto onde poidan disfrutar dese espacio e poidan tamén non só disfrutar da Casa Museo, sino da Escuela do Taller ese para facer durante o período de verán, en colaboración ca Reserva da Biosfera, talleres de pintura, traer, centrar e facer eventos con artistas e, sobre todo, con xente do mundo da cultura e da pintura, e que sexa ese atrativo, ese referente turístico, cultural, e ao mesmo tempo ir programando e ir conseguindo con aqueles que teñen a obra de María Antonia Dans, ir expoñendo toda esa obra para dala a coñecer máis, porque hai moita obra, ese traballo que hai, vamos yo ter que agradecer a xente como Rosario, como Xurxo, que está sempre aí escondido, pero sempre está, dunha obra que estou seguro que cando a vexamos que vai ser e que nos vai impresionar a todos, e que temos que seguir traballando para poñer en valor. Eu, como me dixeron que non debía pasarme das 8, e creo que debe de haber un coloquio, se hai alguna, prefiero rematar a miña intervención, porque non vou a decir nada máis importante do que dixen, en todo caso, aclarar alguna dúbida, que tamén podría aclarar, pero tamén teño que recordar que desde o ano 2007, esta muller é filla predilecta, ten un busto cofinanciado polo Concello, posto nun lugar que é emblemático, que é un recinto feiral de 25.000 metros cadrados, uns terreos que foron doados polos veciños para que fora sede de un recinto ferial construído polo Ministerio alá polo ano 1977. As feiras de Curtis son coñecidas en moitos sitios e son moi queridas e moi visitadas día a día, e a obra e a pintura de María Antonia Dans viese moi reflexado nas feiras e naquel cadro cando rematou aí Carmen de O Queixo, que só lle faltou un tema, dicir que era un queixo de Curtis. Dixo que era un queixo, pero non dixo que era de Curtis, que ao mellor non lle gustan os queixos de Curtis, pero aquel, eu estou seguro que o do cadro que era un queixo de Curtis, porque os queixos de Tetilla, donde naceron, foi nas terras de Curtis, no lugar da Illana, nas feiras que xa había antes da chegada do ferrocarril na Illana, que eran as feiras comarcales, e que a chegada do ferrocarril se convertiron en dous mercados e dúas feiras en Teixeira e Curtis, que son moi referentes e moi importantes. Eu non, nese momento, tuvemos a sorte de que mulleres que compañeiras de María Antonia Dans, unha filla desa persoa que vou facer referencia, está aquí, Pilar del Valle, aquí está a súa filla hoxe, foi unha das mulleres que se levaba moi ben con Minocha e axudoume no seu día a contactar ca familia para que cando lle fixemos a escultura nos poidera acompañar Minocha, Isaac Díaz Pardo, Vítor Caruncho, e no ano 2007 Luis Caruncho, e fixemos un acto moi sinxelo, pero con moito cariño, e que a verdade é que tanto Luis Caruncho como Isaac Díaz Pardo, unha persoa xa que de avanzada edade, que non nos permiteu que fóramos buscar a Sada, e veu el no seu coche, nos dábamos un medo tremendo, que a súa valentía dixo: non lle poido faltar a esta muller, pero quero ir eu cos meus pés e vou ir eu no meu coche. Non se asustou nisto, pero foi un acto moi sinxelo, xuntamos ali a familia, a Quique Dans, a Pepe Dans tamén, que nos acompañou. Foi un acto moi bonito e que temos ali de recordo de todas esas persoas que están facendo que sexamos capaces daqueles concellos pequenos de ir poñendo en valor a labor e as profesións da nosa xente, que
o maior orgullo e a maior satisfacción, porque tamén ten unha calle que a calle María Antonia Dans creo que podemos facer. É un mural. É un mural. Bueno, é que eso non o quería dicir porque quería facer referencia. Temos un obxectivo que cambiar a imaxen dos nosos povos. Curtis e Teixeiro son dous povos moi bonitos para nós, pero a verdade que arquitectónicamente e urbanísticamente non son nada bonitos. E queremos convertir esas traseiras en uns museos abertos e comenzamos pintando unha pared cun cadro de María Antonia Dans. En breve vamos a pintar outro en Teixeiro con outro cadro de outra pintora, Ángeles Penas, e queremos facer dos dous povos dous museos abertos porque cambiamos, cambiar a paisaxe, poñer en valor as súas obras, é outra forma distinta, pero claro, cada obra desas costanos entre 5 e 6 mil euros facela, que non son 5 euros, e para nós 5 ou 6 mil euros é moito diñeiro, porque somos pequenos e somos pobres, pero somos grandes sin ilusión. Moitas gracias e quedamos abertos ás dúdas que poidamos. Moitas gracias, Javier. Moitas gracias, Lois. Bueno, e agora, non sei, turno de preguntas, tanto para Javier, para Lois, como para mí, como para Carmen. Estamos abertos. Sí, acaban de traelo porque sei que a Diputación está mandando, ainda non está presentado oficialmente, pero este é o libro que acaba de sair. ¿No? Bueno, eu vou facer... Vou, a Mesco Gallo, que o mencionou o alcalde, tamén, que se me esqueceu antes, non pode ser o agradecemento ao povo de Curtis. Non? En decir, a pintura e o coñecemento cultural débese ás súas administracións públicas. E a colaboración entre elas, facía mención ao alcalde, non? Entre a Deputación, a Xunta, o propio Concello de Curtis, por facer país pois sempre é interesante. Non? É dicir, a recuperación cultural depende das súas administracións e do cariño do seu povo. Algo que nos chama a atención aos Dans sempre en Curtis é a devoción e o cariño que se fai a súa figura que moitas veces non só en Galiza, senón en noutros povos, a veces non ocorre, queda no esquecemento. Os que somos de tamén compartimos cidade, non, Coruña, no meu caso, pois moitas veces son figuras que quedan atrapadas na memoria e non saen dali, non? Entón, a insistencia e o cariño profundo do povo de Curtis creo que é de agradecer e que a Deputación colabore nisto, que o Concello, que a Xunta tamén se impliquen nisto, pois creo que dá un exemplo, non, de pois cousas de país, cousas importantes, imos todos a unha, non? Entón, creo que iso é moi interesante tamén. Se hai alguna pregunta, alguna cuestión, ninguna, nadie quere engadir nada. Bueno, creo que estamos todos xa un pouco cansados. Bueno, pois se non hai ninguna cuestión máis, pechamos logo, chegamos moi ben ás 8 da tarde, que era a hora que tiñamos de peche, de cerre e de marchar de aquí. Moitas gracias a todos vos por a vosa presencia e por a vosa atención. Moitas gracias.